A expectación mediática deixábase notar dende primeira hora as portas do xulgado de Santiago de Compostela. Hoxe estaba prevista a formación do xurado popular que se encargaría de xulgar a José Enrique Abuín, máis coñecido como Chicle, polo crime da moza de Ana Kerr. Pero ao redor das 11 da mañá, cando había pouco máis dunha hora que comezara o proceso, tivo que suspenderse ante a imposibilidade de conformar este órgano. A lei establece a necesidade de que haxa 20 membros para poder constituir o xurado e de aí as partes poidan descartar. Hoxe estaban citados 21, pero 4 falaron de novas cuestións. Unha delas fixo valer o seu dereito a quedar excluída por ser maior de 65 anos. Outras dous expresaron cuestións médicas, mentres que unha cuarta falou de que non era imparcial, de xeito obxectivo. Finalmente quedou constituído o xurado con 17 membros, 11 mulleres e 6 homes. Todos quedaron emprazados para o vindeiro 11 de novembro. Esa xornada citaranse outras 8 persoas para escoller entre eles os 3 que faltan para completar os 20 necesarios, xa sen trámite de presentación previa de excusas por falta de tempo. Tras o proceso de selección, o xurado estará composto por 9 membros e 2 suplentes. Yo creo que es para todo el sistema, ¿no? La verdad, porque obviamente ya es hora de hacerle justicia a Diana, que es lo que nosotros queríamos, formar el jurado y que este juicio empezase. Será o 12 de novembro cando o Chicle sentará na bancada dos acusados. Despois del intervirán máis de 50 testemunhas e 40 peritos para intentar botar luz sobre o que sucedeu en agosto de 2016. Está previsto que o obxecto do veredito poida entregarse o 25 de novembro. Los padres venían para Galicia, evidentemente, porque mañana declaraban como testigos. Esto, pues realmente, para todos es un inconveniente, para ustedes, pero para ellos más, que llevan sufriendo esto años. Todos estamos un poco cansados, pero estamos en la misma batalla y el día 11 volveremos. José Enrique Abuín podría enfrontarse a prisión permanente revisable. Segundo o Ministerio Público, asasinou con aleivosía e saña a Diana Kerr para despois agochar o seu corpo no pozo da nave de Asados durante case 500 días. Tamén que a moza foi agredida sexualmente. A acusación particular coincide con esta teoría. Na actualidade, o Chicle cumpre 5 anos de cadea por intentar violar unha moza de Boiro no Nadal de 2017. Este suceso foi o que desencadeou a súa detención como sospeitoso da desaparición de Diana Kerr.